Pois bons días, benvidas e benvidos a todos a unha nova edición dos foros del Correo Gallego, que neste caso imos dedicar á ciencia e investigación do mundo mariño, sobre a coñecida importancia que ten o mar para Galicia, a nivel económico, a nivel social, no tecido productivo, tanto do sector primario como do sector secundario. Pero hai algo máis. Galicia, a comunidade nosa, conta con un enorme ecosistema investigador e de ciencia que traballa para achegar valor, para aplicar ao propio sector pesqueiro, marisqueiro e acuícola galego, para xerar riqueza e valor engadido. Moitas veces é un sector, un entramado descoñecido para o conxunto da sociedade, non? E o que queremos é achegarnos un pouco a ele, a todo este ecosistema investigador do mundo do mar, e para falar del temos con nós a 4 voces máis que autorizadas, neste caso Carlos Gavín, que é o director do CIMA, do Centro de Investigacións Marinas de Galicia, que está en Vilanova, ten tamén centro en Ribadeo. O centro de Vilanova creo que ademais está de aniversario este ano. Hola, bo día. Cumpre 50 anos. Temos a Francisco Saborido, que é coordinador do Programa de Ciencias Mariñas de Galicia. En representación do sector pesqueiro, presidente da Federación Galega de Confrarías de Pescadores, José Antonio Pérez Sieira, desde Ribeira, e por parte da Administración, neste caso, directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Consellería do Mar, Ángeles Vázquez Suárez. Bo día. Benvida. Bueno, pois quería empezar precisamente pola parte máis técnica, para que a xente saiba, Carlos, o CIMA, 50 anos xa de traballo en Vilanova de Arousa, tamén con Centro Ribadeo. Que é o CIMA exactamente? Canta xente estades ali traballando e que facedes? Bo día. O CIMA é o centro propio de investigación da Consellería do Mar, da Xunta de Galicia. Está composto por 2 unidades, como ti ben dís, é dicir, ten unha unidade en Corón, Vilanova, e ten unha unidade en Ribadeo. Hai 50 anos que se inaugura o edificio no que estamos na actualidade, pero realmente hai un traxecto histórico previo e que está sobre entre o ano 1965 e 1970, onde a partir de 2 investigadores do CSIC se xera o xerme do futuro do Centro de Investigación Mariñas. Ali é onde se inicia un plan de produción ostrícola para a Ría de Arousa. Posteriormente se constituye unha planta ostrícola tamén dentro dese plan, que se incorpora finalmente no Plan de Explotación Marisqueira de Galicia, que no ano 75-79 pois promove a recuperación dos bancos marisqueiros de Galicia, e é unha iniciativa que se leva adiante a partir de aí. Cantas persoas estamos neste momento traballando? Neste momento traballando no CIMA estamos 52 persoas entre os 2 centros, e temos persoal, pois eso, persoal de administración e servicios, temos persoal investigador. Neste momento temos 16 persoas traballando como investigadores, e despois temos persoal de laboratorio, sin o cual non funcionaría nada. Eu digo sempre que vou a calquer foro, se non temos xente no laboratorio que manexe os equipamentos, que prepare as mostras, que faga o traballo puramente manual, a investigación non funcionaría, digo sempre. E despois temos varios programas de bolsas. Temos un programa de bolseiros para titulados superiores, que este ano ímolo renovar. Estamos na fase de selección de novos bolseiros. Botan 2 anos traballando no centro, e o que estamos intentando promover é novas vocacións investigadoras. Temos un programa de bolsas para titulados de ciclos superiores, principalmente procedentes do Instituto Galego de Formación en Acuicultura, pero tamén de outras especialidades que son necesarias en laboratorio, como anatomía patolóxica, microbiología. E tamén cada 2 anos sacamos, en este ano temos 3 persoas incorporadas, e normalmente pois sacamos cada 2 anos un novo ciclo de bolseiros, e estamos traballando nunha nova liña de bolsas para incorporar a 2 persoas que xa teñan vocación investigadora e que irán desenvolver a súa carreira predoutoral en nunha contorna como é o medio mariño de Galicia. Entón, bueno, estamos aí promovendo o desenvolvemento da investigación a nivel galego. Se va descubrindo as bolsas, significa que hai demanda, que hai interese por este sector. É complicado cubrir as bolsas, porque, bueno, é moi necesario divulgar que existen as bolsas. Entón, pois, bueno, simplemente publicar a convocatoria no Diario Oficial de Galicia
ou no Boletín Oficial do Estado non é suficiente. Hai que buscar mecanismos que todavía non temos atopados para promover ese tipo de iniciativas. Internet está funcionando bastante ben, é dicir, se ti fas unha convocatoria e a distribuyes a través de Internet, incluso hasta a través das redes sociales funciona moi ben, pero vas polos canles oficiales e non funciona tan ben. Francisco Saborido, coordinador do programa de Ciencias Mariñas de Galicia. Hoxe estamos moi afeitos incluso a falar dos fondos Next Generation, pero é certo que os primeiros que aterraron en Galicia foron teño entendido, para este plan. Que é exactamente este programa? Bueno, o programa foi, falo en pasado, pero logo matizaremos este tema, foi unha oportunidade que efectivamente veñen dos fondos Next Generation, non solamente, foron os primeiros, como ti dixeches, fondos que chegaron a Galicia, que conseguimos, a comunidade investigadora galega conseguiu esos fondos, os primeiros que entraron en Galicia, en Seral. É un programa consensuado con outras 6 comunidades autónomas, non é exclusiva de Galicia. O que pasa é que o que fixemos en Galicia sí que foi unha experiencia única, que foi facer un gran proxecto con 363 investigadores, con 12 institucións, todas as institucións galegas que teñen algo que decir de ciencia mariña están aquí involucradas, incluso tamén encima. De esos 373 investigadores, 130 foron contratados polo programa, xente xoven, co cual aseguramos un relevo xeneracional en algo tan relevante como traballar conjuntamente. Foi a primeira experiencia en España de crear, eu non falaría de rede, anda que se entende moito mellor a rede de investigación, traballar de forma colaborativa e sinérxica para unhos retos concretos. A primeira experiencia non solamente no campo de ciencias mariñas, sino en Seral. Esta foi a primeira experiencia en galega. De os 10 millóns de financiamento que tivo o programa, 6 foron Next Generation, pero 4 foron aportados para a Consellería do Mar, a Xunta de Galicia. Isto é importante decirlo, un 40%. O impacto que o programa, porque nós o que fixemos aquí é abordar os retos que Galicia ten nos campos das ciencias mariñas, pero non intentar dar solucións para mañá, porque para eso hai outras canles que ten tamén a Consellería, a Ciencias, as universidades, etc., o propio CIMA, sino traballar en sentar as bases de futuro sólidas. Por exemplo, un dos grandes problemas que en Galicia temos é a observación e monitorización. Cara está dispersa e non é doado facela, pero non sentamos as bases tecnolóxicas para que sexa coste efectivo, e que sexa máis barato facela, máis organizada, máis estructurada, creando plataformas digitais, semelgos digitais, algo que vai a ter un impacto en 5 ou 6 anos, non no período, pero consideramos que era moi relevante facelo así e de feito sinérxico e colaborativo con todas as entidades. Entón, nos enfocamos en 3 grandes campos: este da observación e monitorización, o do sector productivo, pesca, acuicultura, marisqueo, particularmente no marisqueo, pero tamén na transformación social, a necesidade que ten as nosas comunidades litorales, é dicir, nós, non todos son recursos ou medio ambiente, sino a sociedade ten que transformarse, ten que adaptarse aos cambios que están habendo, derivados do cambio climático, derivados do mercado, derivados dos usos do ecosistema, que non solamente son os tradicionais, etc. Esa capacidade de transformación, a ciencia ten moito que decir al respecto. E traballar co sector productivo e con as comunidades litorales para conseguir que sexamos moito máis resilientes e, por tanto, aproveitemos moito mellor os recursos que temos. Entón, esas son as misións do programa de Ciencias Mariñas. Logo entraremos con detalle, mellor no traballo concreto, igual que no do CIMA. Imos co sector. José Antonio, as confrarías, o propio sector non investiga por si mesmo, pero entendo que sí que colabora con todo este tipo de investigacións, non é parte activa. De que xeito? Pois de xeito, bueno, a nosa forma de pensar é que creemos que si é así, son un xeito proactivo e máis imprescindible, non? Mismo nos nosos estatutos propios das propias cofradías xa nos di que, bueno, que é fundamental e imprescindible pois, a colaboración con diferentes con distintos administracións públicas, universidades, máis agora neste tempo estamos sufrindo, xa levamos uns anos co tema do cambio climático, iso é fundamental para a ciencia, non para nós, non para o sector. Nós podemos colaborar, axudar, pero isto é imprescindible estar ao lado deles, da ciencia, dos investigadores, para que podamos sacar isto adiante.
Perfecto. Ángeles Vázquez, vemos que hai ese ecosistema investigador mariño galego. A administración, neste caso a Xunta de Galicia, ten unha parte moi importante aí. Entendo que é unha aposta da propia Consellería. Acabamos de aprobar orzamentos, non sei a nivel de orzamentos, de proxectos, de rede de centros, cal é a filosofía da Consellería nesta parte investigadora. Pois a investigación mariña é, sen dúbida, a base esencial para construir o futuro do noso mar e para construir tamén o futuro do noso sector marítimo pesqueiro. Precisamente a través do coñecemento científico, a través da investigación, a través da innovación, Galicia consegue mellorar a xestión dos seus recursos, consegue tamén impulsar a sustentabilidade da actividade do sector marítimo pesqueiro e tamén conseguimos garantir novas oportunidades de desenvolvemento tanto social como económico vencellado ao mar. Por iso, a nosa aposta pola ciencia, pola investigación, pola innovación é unha aposta firme. Apoiamos a rede de centros de investigación que xestiona a Consellería do Mar, tanto o CIMA, o Centro de Investigacións Mariñas, do que moi ben falou e nos expuxo aquí o seu director, Carlos Gavín, o CEDMAR, o INTECMAR. Todos eles constitúen un sólido ecosistema de centros ao servizo da investigación mariña e tamén apoiamos proxectos que de alguna maneira nos permiten obter resultados perfectamente trasladables á práctica, resultados que redundan no beneficio tanto do sector productivo como da sociedade no seu conxunto, porque falamos de proxectos que se aterrizan, proxectos que traen consigo resultados que vemos que se poden aplicar á práctica. En canto ao tema orzamentario, pois os orzamentos da Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro para o ano 2026 contemplan unha dotación de algo máis de 3,8 millóns de euros para a xestión e accións dos centros de investigacións mariñas e tamén para proxectos no marco de Redemar. Isto supón aproximadamente medio millón de euros máis ca no ano 2025 e iso nos vai a permitir aprobar, xestionar e desenvolver novos proxectos de investigación. Xa que lles mencionei Redemar, pois deixenme que lle dea 4 pinceladas acerca de Redemar, por un pouquiño polo que falábamos e aquí polo que comentou o presidente da Federación Galega de Cofradías. Redemar é a rede tecida entre o sector pesqueiro e os organismos científicos da comunidade autónoma. É unha ferramenta pioneira que naceu no ano 2022 e que impulsa a colaboración e que pon en colaboración a administración, aos centros de investigación e ao sector marítimo pesqueiro e facilita a transferencia de coñecemento do sector investigador ao sector marítimo pesqueiro, así como o intercambio de experiencias e de boas prácticas, pero tamén ten outra cara que é darnos á administración información actualizada, información sólida, información rigorosa que nos permite tomar decisións de xestión deses recursos marítimo-pesqueiros máis eficaces, máis eficientes. Nos proxectos Redemar, que teñen carácter plurianual, pero que neste ano 2025 tivemos e temos en marcha, temos comprometidos aproximadamente 4.800.000 euros. Por suposto, se falamos de investigación, pois xa o falamos, temos que falar de toda a rede de centros que xestiona, que dependen da Consellería do Mar. E como non, do CIMA, que é un elemento esencial ao servizo do mar na investigación galega. De feito, o CIMA ten agora en marcha moitas accións de investigación que supoñen un compromiso de gasto por parte só da Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro de algo máis de 1.200.000 euros, porque son tamén accións de investigación de carácter plurianual. Temos, efectivamente, ademais de que colaboramos con outros centros de investigación sostidos e impulsados e xestionados por outras administracións públicas, nós temos un sólido sistema de centros ao servizo do mar galego que sustentan a investigación mariña na nosa comunidade autónoma. Un sistema propio. Gracias, Ángeles. Vimos logo co CIMA, falaba a directora xeral que hai moitísimas investigacións abertas, é imposible citalas todas, me imagino, son moitos traballos, pero como podemos, Carlos, centrar as liñas principais ou os traballos principais en que están inmersos ahora mesmo, as prioridades, digamos? Ben, as prioridades da actividade do CIMA veñen por dúas vías. Por un lado, iniciativas dos propios investigadores e por outro, como órgano científico e asesor da Consellería, por propostas que nos trasladan desde a Consellería do Mar, principalmente desde a Dirección Xeral. Entón,
Estamos asesorando a Consellería, pois, por exemplo, no tema da xestión da mesilla dos bancos naturais do litoral rochoso. Entonces, a unha encarga que nos fixeron desde a Subdirección de Agricultura, pois promovimos un proxecto que se chama APROMES, que se basa en 3 actividades: unha actividade de xestión e de utilización do recurso natural nas rochas, unha segunda actividade de medidas para a captación de semilla en sistemas de cultivo, e unha terceira que era producir semilla de mexillón en condicións controladas de criadeiro. Vale. Ese proxecto, ademais, que leva funcionando desde o ano 2022, o que busca é, por un lado, ter capacidade de facilitar información ao sector e á Consellería do estado dos bancos naturais, e, por outro lado, promover iniciativas que poidan paliar a incidencia da extracción sobre o recurso natural. Resultados, temos resultados visibles, é dicir, dentro de APROMEX, pois xa temos un visor disponible para todos os sectores, onde se pode consultar en tempo real a situación do estado dos bancos. Temos en Galicia aproximadamente 200 puntos de seguimento nas zonas de maior interese, e este ano en concreto, que se puido ver en prensa, pois a información xerada por este proxecto foi tida en conta para acordar co sector un desplazamento da época de recollida de mexilla, buscando que a mexilla pois tuveran unhas condiciones aceptables para ir a traballar. Bueno, pois este é un proxecto que está funcionando moi ben. Tamén temos outro proxecto en convenio con a Universidade de Vigo, que é para seguimiento da presencia de larvas. É un proxecto que traballa en 7 puntos en distintas rías, e que semanalmente está promovendo e proxectando información da situación das larvas de mexillón para temas de captación. Tamén temos unha ferramenta aberta ao público, que é un visor onde se pode ir comprobando por puntos, por o total de Galicia, como está a situación de distribución de larvas. E esa é a línea principal que desde sempre queremos promover desde CIMA: promover actividades que poidan redundar e que poidan ser útiles ao sector. E creo que ademais temos un reto por diante, e formaba parte do Plan Complementario de Ciencias Marinas, é que todas estas ferramentas que estamos xerando teñen que estar a disponibilidade do público, non só a disponibilidade dos científicos, ten que estar a disponibilidade do sector pesqueiro, das organizacións non gubernamentales, é dicir, que todos falemos cas mismas referencias e non falemos con percepcións. É que eu creo, é que eu vin, é que a min parece. Eso non nos leva a ningún lado. O que nos leva a poder debatir e a poder concretar accións é falar de algo cuantificable. E ese, pois, bueno, creo que forma parte do plan complementario e forma parte do noso aprendizaxe, é dicir, promover que todos falemos sobre o mesmo, coa mesma información. Centrado, evidentemente, por a propia ubicación e por a propia relevancia que ten para Galicia, por exemplo, a culticultura ou mexillón, evidentemente moi centrado niso. Imagino que non son iso, que haberá máis proxectos. No, hai máis proxectos, hai máis proxectos que están funcionando. Por exemplo, dentro da rede Redemar temos un proxecto que se chama Ecosistémica 24, que é unha herdanza de outros proxectos anteriores, onde estamos pois eso, preocupados desde o punto de vista pola situación dos bancos marisqueiros de libre marisqueo, tanto da Ría da Arousa como na Ría de Vigo, como na Ría de Ares Betanzos. Entonces, temos unha serie histórica, por exemplo, dos bancos marisqueiros de libre marisqueo da Ría da Arousa desde o ano 2000, é dicir, son 22 anos recollendo información e mantendo unha información sostible. Bueno, pois eso nos axuda a tomar decisións como as que se tomaron este ano, de que o libre marisqueo na Ría da Arousa desde o 1 de outubro non estea aberto. É dicir, somos un órgano de investigación, somos un órgano de asesor da Consellería, pero procuramos que a información que xeramos sirva para a toma de decisións, que tamén creo que é básico. É dicir, a investigación non debe quedarse en ter grandes publicacións, sino que ten que ser unha ferramenta para a toma de decisións. A aplicación práctica non tería sentido parte do traballo de investigación se non se traslada, se non hai esa traslación. Francisco Saboreiro, non sei, o programa de Ciencias Mariñas, se tamén xa ten aplicacións prácticas reais, ou falabas antes de que era máis a longo plazo, de que era de longo plazo, tamén entrar un pouquinho máis en detalle en que estades traballando. Temos 3 horas, non?
No, bueno, vamos, Non, a ver, vamos poñer 5 minutos máximo. É unha pregunta complexa porque a modo de pero resumen. eu quería empezar antes de falar do resultado do programa do ecosistema de I+D de Galicia, que xa se apuntaron cousas, pero mencionar que a densidade de investigadores e investigadoras que temos en Galicia é unha das maiores de Europa e por suposto das maiores de España. O ecosistema además caracterízase por unha cuestión moi interesante que tamén medio se apuntou pero non se concretou aquí, que é, temos 3 universidades, as universidades traballan de forma máis, dun xeito máis académico, non? O que se está en investigación básica, para mí non me gusta moito falar deso. Temos 3 centros, 4 do CSIC, traballando en investigacións marinas, que no Estado, que ten un poquinho máis de aplicación, non? Máis rápida, e temos os centros da Xunta, que xa se apuntaron, temos a Meteo Galicia, que traballa moito en investigación marina, que teñen unha capacidade de resposta moito máis inmediata, porque esas son as súas funcións. Esas características son únicas en Galicia. En o programa de Ciencias Marinas o que fixemos poñer todas as formas de traballar en conxunto. E foi unha experiencia impresionante, porque xente que traballa máis a longo prazo, xente que traballa para resolver, como comenta Carlos, para mañá o problema, traballando xuntos, con linguaxes diferentes, pero que logramos acomodala. Eso foi unha experiencia única. É verdade que nós o que intentamos facer é crear unhas bases moito máis sólidas a longo prazo para precisamente dar resposta cando chegue o momento de xeito máis rápido. É dicir, se non temos ese ecosistema, como, se non temos o CIMA, como se vai a dar esa resposta aos problemas que pode plantear as confrarías ou o sector. Se poden dar esas respostas que a Consellería pide porque temos o ecosistema. O ecosistema ten que fortalecerse. Eso que nos fixemos. Por exemplo, non se pode tomar decisións, como Carlos di, que é básico a toma de decisións baseadas en evidencias científicas se non temos datos. Fíjate que nós fixemos unha estrategia en el que temos que recoller para poder facer asesoramento e tomar decisións datos desde temperatura, ¿no? Que se chaman variables físicas, químicas, contaminantes, de pesca, sociais, económicas, son datos de xenómica, datos numéricos, datos que son letras, vídeos, audios, imaxes, todo eso ten que ser integrado, estructurado, entendido entre sí. Fixemos ferramentas para toma de decisións, por exemplo, respectivo a, por poner un exemplo, as precipitacións, anticiparnos a elas e facer unha xestión dos encoros para que non chegue nin moita agua doce ás rías, nin moitos contaminantes, porque as correntidas augas tamén levan contaminantes, microplásticos, etc. Entón, sai unha ferramenta de simulación baseada na topografía, baseada nos ríos, nos embalses, predicindo con Meteo Galicia as precipitacións a medio prazo para facer unha xestión moito máis axeitada e reducir o impacto que poda tener eso. E todo eso se basa en datos, porque se non temos os datos, como vamos a tomar decisións? Se poden tomar decisións, pero poderán ser erradas. Entón, eso que me refiro é traballar a longo prazo, en construir ferramentas que nos permitan, chegado o momento, reaccionar moito máis rápido, reforzar ese ecosistema. Tamén fixemos moitas cousas referidas ao marisqueo, xa apuntou Carlos algunhas de elas, na novos modelos de acuicultura, como a acuicultura multitrófica integrada, que son modelos que ainda non están implementados en Galicia, pero que é o futuro da acuicultura, logo podemos falar máis de elo, ferramentas xenómicas para mellorar a resistencia dos moluscos bivalvos e de peixes ás enfermedades, que é un dos grandes problemas que ten o marisqueo actualmente, co tema de importación da semente, etc. Fixemos innovación na acuicultura con novas vacinas, con novos pensos para o rodaballo moito máis sostibles. En definitiva, non somente traballamos a longo prazo, sino tamén dar solucións, pero o máis interesante é que damos a solución de xeito integrado con 3 tipoloxías de investigación, de pensamento, que como é a académica, como é o do CSIC, como é os resultados da Xunta, todos colaborando, traballando conjuntamente. Esa é a gran novedade que do programa. Perfecto. Gracias, Francisco. José Antonio, quería preguntar, lembro que inicialmente o sector pesqueiro era moi reacio á investigación e á ciencia. Eu recordo aqueles primeiros biólogos que embarcaban nos barcos que, bueno, a xente non era moi... porque ao final os biólogos sempre se decía que eran os que tomaban as decisións
para os recortes das cuotas, etcétera, etcétera. No, sempre se viron, bueno, sempre, polo menos anos atrás se vían como pouco menos que o demo, non? Aquí veñen os biólogos, moitas veces identificábanse con ecologistas, etcétera, etcétera. Eu penso que o sector hoxe xa venceu esa resistencia, non? O sector hoxe xa... Bueno, eu penso, e estou seguro que o sector non era tan reticente aos científicos de iso, non? O que pasa é que ás veces temos que darnos de conta que nós, por exemplo, temos unha figura na que nas cofradías e no sector que son as asistencias técnicas. As asistencias técnicas é unha parte fundamental para a nosa gestión, os plans de gestión que temos, para o noso organigrama que facemos para poder facer unha boa gestión nos bancos, e aparte disso, pois pasarlle os datos, a información, que eles son xente que son licenciados en moitas cousas e estudiados para as ciencias marinas, a pasarlle os datos pois, aos nosos compañeros das universidades, do CIMA, dos estudios, infinidade de datos, non? O que pasa é que sí que a veces confundimos que tamén sí que é certo que tivemos enfrentamentos porque co ecologismo máis radical, non? A verdade é que sempre tiñamos problemas porque cada vez que tropezábamos con eles algo que pretendían sempre ou cerrarnos a pesca, a pesquería, e non, hoxe en día está pasando, porque nós estamos metidos nos de Sesur, estamos enfrentados, están varios grupos ecologistas, bueno, cada un mira os seus intereses. Pero nós temos que mirar todo, temos que vivir, temos que mirar temas económicos, cuidar a natureza, cuidar o recurso, que a nosa vida é fundamental para nós, non? Pero bueno, sempre tiñamos problemas porque si rompías un coral, porque si rompías unha alga, entón o sector sempre era moi alerta, dixe, hombre, va, comigo non veña, eu non levo, o que me vai a multar ainda por encima. Pero non, hoxe en día sabemos que é fundamental, veñen con nós, de verdad que é unha maravilla, aprendemos moito deles, eles están aprendendo nós, é fundamental para que nos vayan enseñando, explicando, e nós lle vayamos dando os datos o que sabemos de mar, non? O día a día. De verdad que hoxe en día para nós é hasta un orgullo. Ao final é o sector quen sabe do mar, que máis datos, que máis información lles pode aportar. É que xuntando as dúas pezas entre os científicos e o sector, que é o que sabe do mar, que é o que vivimos día a día, de verdad que é unha base fundamental para que nós podamos seguir traballando e podamos seguir vivindo deste recurso, non? Que nos servia. Os cofradías xa planifican e xa toman decisións en base aos datos que teñen, non? Dos científicos. A base fundamental que temos nas cofradías é que están aí os científicos e están as asistencias técnicas, que son os que nos van guiando polo camiño, o que ven como están os bancos día a día, os que notan, en primer lugar, se hai algo que non está ben, que temos que pasar depois aos nosos investigadores para que nos digan como podemos erradicalo. É fundamental que a xente estea aí con nós traballando co sector con todo. Podo facer un... Sí, claro. O sector, chamamos productivo, extractivo, e o sector científico, porque son sectores, ao fin e ao cabo, están conformados por persoas. No mundo da investigación tamén hubo persoas, e ben hai persoas reticentes para traballar co sector extractivo e demais. Pero como son persoas, aínda sigue habendo persoas reticentes. Pero tamén no pasado, que falo fai 40 anos, eu levo neste negocio 40 anos, había xente que colaboraba moitísimo desde a cofradía, desde o sector productivo. Eu traballei moito en Terranova, sigo traballando, e teño que mencionar aquí pois, a Marino Paz, o patrón do Playa Sarta 6, que sempre estuvo disponible para os observadores, para facer investigación e facilitar todo. Pero, por exemplo, tamén, o que quero mencionar nomes, Suso e Jorge do Montecristo de Lase, que sempre nos acolleu, deron datos, nos embarcamos con eles, e fai 30 anos. É dicir, que sempre o sector sempre colaborou coa ciencia, maiormente, ainda como reticencias, pero tamén no sector científico e na propia administración, que son tres pilares, hai de todo. É sempre, non? Melloraron as cousas, sí, pero xa se traballaba de fai moitos anos consultamente, non é novo. Perfecto, gracias polo apuntamento, Fran. Ángeles Vázquez, non sei, intentando focalizar cales son os principales retos que se propón a Consellería, neste caso a Dirección Xeral, en materia de investigación mariña en Galicia, ahora mesmo, que ten por diante.
Bueno, pues temos múltiples liñas de traballo abertas en materia de investigación, múltiples liñas de traballo que mostran ese compromiso co conxunto do tecido marítimo con toda a cadea mar-industria. E, bueno, temos identificados uns retos de carácter xeral, uns retos de carácter transversal, pois algúns deles xa saíron nesta mesa, cuestións relacionadas coa resiliencia de especies e comunidades costeiras, o cambio climático, a conservación, a preservación da nosa biodiversidade, e logo temos xa retos máis concretos que imos identificando en cada un dos proxectos que imos desenvolvendo. Pois deixeme que traia a colación pois un proxecto no que estamos traballando que nos sirva de exemplo, o proxecto Maruxía, un proxecto no que se está a traballar desde a Consellería do Mar, e é un proxecto no que se emprega unha intelixencia artificial, por dicilo en palabras coloquiais, para crear un xemelgo digital da Ría de Arousa. Con ese xemelgo digital pois vaise analizar, vaise facer unha simulación de como distintas variables antropoxénicas, variables pois de incidencia oceanográfica, variables ambientais, como inciden todas esas variables no ciclo de vida de determinadas especies de interese comercial presentes na Ría de Arousa, tanto cefalópodos como moluscos bivalvos. Ben, entón aí identificamos un reto concreto que é lograr esa xestión máis eficaz, pero tamén máis sustentable, máis respectuosa deses recursos marisqueiros. Pero tamén, ao mesmo tempo, estamos observando neste proxecto un reto transversal, que é a conservación da biodiversidade, porque ao simular como inciden esas variables no ciclo de vida das especies, estamos vendo tamén o impacto que esas variables teñen no conxunto do ecosistema da Ría de Arousa. Entón, o habitual, o normal, é que en todos e cada un dos proxectos que desenvolvemos pois se combinen tanto os retos concretos que identificamos en cada un dos proxectos como retos de carácter transversal. O mesmo sucede pois nos distintos proxectos de Redemar. En moitos deles pois participan, ademais do Intecmar, ademais do CETMAR, o CIMA, que temos aquí ao seu director e nos pode falar pois de algunha destas participacións. Que se pretende con estes proxectos? Pois investigar desde un prisma de moitas caras, de múltiples caras, os efectos que múltiples factores teñen na incidencia desa xestión sustentable dos recursos pesqueiros, e facelo desde un punto de vista e cun enfoque ecosistémico, cun enfoque global. Nos falaba Carlos pois do proxecto Ecosistémica 24, e se analizan factores pois como a calidade ambiental dos sedimentos, as variacións nas condicións oceanográficas, a presencia pois de determinadas especies depredadoras, as variacións dos episodios de afloramento pois de fitoplanto tóxico. É moi difícil individualizar e dicir aquí todos e cada un dos retos. Temos eses retos transversais e logo retos concretos, case que tantos como proxectos, e todos se combinan, e o noso compromiso en todos os proxectos é chegar a todos os recursos, aos pesqueiros, aos marisqueiros, aos acuícolas. É un compromiso co conxunto do tecido do sector marítimo, co conxunto da cadea mar-industria, para sentar as bases dese futuro e para adoitar decisións de xestión máis a curto plazo. Queremos cubrir esas necesidades a curto plazo, a medio plazo e a longo plazo, e sempre da man do sector, contando coa colaboración do sector marítimo pesqueiro. Perfecto. Xeral, Carlos, vos salir un segundo do guión, que antes cito parte do mexilón. Aquí falase moito do mexilón pola relevancia que ten, evidentemente, económica para Galicia, para o sector primario. As cifras son completamente asombrosas. Sempre se fala da industria, pero realmente se collemos as cifras de emprego e facturación do mexillón en Galicia son enormes. Estáse a falar moito do cambio climático, da dificultade polo cambio das condicións da auga, da menor productividade das bateas nas augas canto máis o interior das rías, cousas que trascenden, falo públicamente. Estáse falando da dificultade da de fijación da mexilla, por condicións de auga, unha serie de cuestións. Realmente estamos ante un reto relevante, tendo en conta o peso que ten a acuicultura do mexillón en Galicia. Estamos, non sei se falar sin alarmar, pero a palabra está en perigo ese sector. É bastante grave falar de peligro. Non está nunha situación crítica.
pero está nunha situación de cambio, pero non solamente o sector do mexillón, está o medio acuático neste momento está nunha transformación das súas características. Entonces, esa transformación está provocando variacións nos parámetros físicos, como comentaba Fran, que afectan directamente as poboacións, e principalmente, ademais, afectan aquelas poboacións que son sésiles, é dicir, aquelas poblacións que teñen limitado o seu movimento e que non poden desplazarse a unhas condicións oceanográficas máis favorables. Bueno, estáse a falar ora da presencia de polvo nas costas do sur de Inglaterra e tal. Pois é normal. É dicir, se eu estou incómodo nunhas condicións e teño unhas condicións máis favorables no outro punto, a tendencia de todos os seres humanos, o sea, todos os seres vivos é ir ao cómodo. As migracións dos seres humanos que dan orixen á colonización dos continentes é porque buscan condicións moito máis cómodas nas que producir alimento, que era básico, e despois, en segundo, ter condicións climáticas que lles permitiran sobrevivir. É dicir, non ten sentido estar a 0 grados ou a 4 grados baixo cero e permanecer, non, desplázome e busco zonas máis cálidas, non? Pois os seres vivos do mar que poden desplazarse, desplázanse, pero os individuos sésiles teñen que intentar de alguna forma adaptarse a esos cambios que sí están presentes e que cada vez pues, son máis desfavorables e provocan estrés. Entón, nesa liña pues, hai que traballar en programas de adaptación e selección de familias. Creo que hai que traballar en programas que nos permitan conservar as familias actuales que temos e sobre esas familias traballar en melloras de carácter xenético, que non quere decir, porque aí hai un malentendido cando se fala de melloras xenéticas, modificación dos seres. Non é modificar seres, facer traballos xenéticos, é intentar aproveitar as mellores características das familias. Hai como 3 anos un empresario que se dedicaba á produción de ovos e é un líder mundial na produción de ovos de troita embrionadas, decía que o gran salto que dou a súa produción e a calidade do produto que vende é introducir un departamento de xenética nas súas instalacións e facer selección das mellores femias e dos mellores machos de troita para ter unha selección de ovos embrionados. Pero o sector do rodaballo en Galicia está crecendo e está medrando porque ten a capacidade de seleccionar pais e nais. É dicir, estamos seguindo un modelo que se aplicou na gandería cas vacas e cos touros, os famosos centros de selección que estaban dependían das zonas agrarias. En concreto, Salieiriños, en concreto, está nun deses centros ali, pois tiñan os touros e facían selección de semen. E agora é que son capaces de ter ovos fecundados en preservación super seleccionados. Conócese toda a ascendencia que ten o ovo e que ten os semen. Pois por aí é por onde temos que intentar avanzar, é dicir, sectores tenemos que buscar familias de individuos, principalmente de bivalvos, porque son sésiles e non se poden marchar. Temos que intentar de aquí a 10, 15 anos ir traballando na selección de familias que se adapten ás novas condicións climáticas que ten o mar. As condicións climáticas do mar, o ser humano non vai ser capaz de controlalas, e iso ten que ser moi claro. Son unhas masas de auga enorme e é imposible. Van cambiar sí o sí. Si van cambiar, o que temos que traballar é cos individuos que habitan nesas augas. Xa se está traballando en xenética aquí en Galicia? Con vertebrados mariños, sí. Con invertebrados hai algunha experiencia da Universidade de Vigo, en concreto con o mexillón, pero eu non teño ningunha referencia publicada. Quedeime apuntei antes, acuicultura multitrófica. Chamou a atención, a acuicultura gaña peso, evidentemente, en Galicia. Falou de que o futuro pasaba por a acuicultura multitrófica. Que é exactamente? Sí, o primeiro é o futuro pasa por a acuicultura, é certo, pero a pesca ten que manterse, porque se a pesca cae e desaparece, esa mitad da produción de alimento actual de proteína animal, ¿no? Para o consumo. Entón son importantes as dúas.
A acuicultura, o gran problema que ten é a sostenibilidade. Depende do mercado, que en Europa pois, é un mercado moi determinado. Pero ten que buscar unha maneira de reducir costes, e cando falo de reducir costes non somente os económicos das empresas, tamén os costes ambientais. A agricultura multitrófica integrada o que intenta, cando nós pensamos en agricultura, que pensamos? Rodaballo, pois se me dá de comer, se limpan os tanques e temos unha especie que é rodaballo. Pero hai que dañe de comer e limpar. E comer é caro, hai que facer pensos, moitas veces a pesca, etc. A agricultura multitrófica integrada o que intenta é crear un mini ecosistema, tanto no medio abierto como en sistemas de recirculación en terra, que con varias especies se dé de comer de forma automática e se limpe. Como, por exemplo, no mesilón, fora en offshore, pois combinando con algas que permita a limpeza. O mesilón xa come do medio, a comida está asegurada, pero a limpeza poden ter algas asociadas, por exemplo, como o kombu de azúcar, que ten un valor no mercado importante. Entón, esas algas asociadas ao mesilón fan un traballo de sostenibilidade, de evitar toda a limpeza que non se fai das bateas, das rodas das bateas, e se produce un elemento novo no mercado, moito máis sostible. En recirculación en terra, que estamos traballando, por exemplo, con linguao e con outras algas verdes, non? E con probióticos. Entón, as algas tamén producen, oxigenan a auga, limpan a auga, o linguado vai estar moito máis con un benestar maior, vai ter maior produción, que además con os probióticos asociados ás algas reducen as enfermedades. Entón, aquí temos un ciclo de produción moito máis sostible, complexo técnicamente, ainda que se está traballando para facilitar a implementación deste tipo de acuicultura, pero que é moito máis sostible e ecolóxico. Por tanto, tamén máis aceptado pola sociedade que demanda este tipo de produtos. E eso se trata a acuicultura. E esos dous que mencionei son os que estamos a traballar ahora mesmo en Galicia, no programa Ciencias Mariñas, para ser implementados non para mañá, porque isto tecnológicamente ainda ten un recorrido, pero sí en unos anos. Pero algo que xa se conoce no mundo, que sí, aplicación práctica que funciona. Sí. Perfecto. José Antonio, non sei, falouse aquí tamén do cambio climático, de todos os cambios que está habendo, están impactando directamente no sector. Non sei se desde o propio sector, como experiencia, desde as cofradías, pero tamén como home do mar e armador, se están detectando esos cambios, me imagino que sí, se xeran problemas, se están tendo problemas. Sí, a verdad que sí que estamos tendo problemas, non? Nos mismos, con varios diferentes sectores que temos xa, pois, por exemplo, recursos específicos que se dedican a navalla debaixo da agua, notamos cambios de temperatura que están tanto arriba como abaixo, notas os niveles de agua dulce que está habendo na agua. Entón, eso sí, pero a ferramenta máis importante que temos hoxe en día, que o verdad que foi un acierto, pois que a Consellería nos hubiera dado esa ferramenta para traballar en eso, son os lanzamentos dos proxectos de Redemar. Aí nós estamos traballando, a Federación está traballando con todas as cofradías interesadas, máis ben, cada unha elige o seu proxecto, un proxecto diferente, pois pode ser de sustrato, pode ser de temperaturas, de contaminación, do que sea, non? Entón, aí estamos moi activos colaborando, vemos que os científicos se dedican exclusivamente a eses proxectos que nos lle mandamos, que a nosa misión non é máis que recoller datos, non é axudarlle pois a leválos a zonas ou outras, bueno, colaborando sempre con eles co que nos digan eles, non? Pero a verdad que para mí, desde que nos empezamos con eso con Redemar, de verdad que é moi interesante, vamos tendo conocimientos de moitísimas cousas que antes non sabíamos. Bueno, se supone que xa se veía antes os científicos, porque eles se levan anos estudiando estas cousas e estarían elas. Pero para nós é moi importante que nos lo digan tamén para nós pois intentar tomar medidas e colaborar moito mellor con eles, e moito mellor que a recollida de datos e o da pesca, como anécdota, o da pesca sempre foi por temporadas e por anos, un ano bo, un ano malo en determinadas especies, sempre foi así, pero están notando tendencias de que hai especies que están indo a menos, ou mellor están desplazando, ou hai que buscar máis longe, e están chegando outras novas, empezas a ver na lonxa especies que antes non eran comunes. Sí, efectivamente. Iso está pasando, non? Eu como
como fun home de andar por aí por outros mares, non solamente aquí na Beixura, pois sí que conocía moitísimas especies que íbamos pescando de cada 5.000 metros de profundidade, en outras cousas que antes non se vían. Eu sí que agora vexo cousas aquí que a moita xente lle extraña, a mí non me extraña tanto, porque como xa as vi antes por aí, sitios máis cálidos, como en Mauritania, Marruecos, e todo por aí, pois aguas máis quentes, moito máis cálidas, e sí que estamos notando que esas especies están vindo para aquí. E as nosas de aquí, que están marchando ahora mismo, vamos, de anos tendo problemas ca cabala, e nos aparecen aí no norte de Escocia, aí na parte de Inglaterra, buscan aguas máis frías, marchanse para lá, e iso é un problema que nos está pasando, pasa co pulpo, como nos antes está arriba a mí, pásamos pa cabala, pásamos con moitísimas especies que buscan a maioría as aguas que para eles lle convén sobrevivir, non? E a verdade é que estamos sufrindo o tema do cambio climático no marisco esencial, porque eses altos abaixos científicos de temperatura afetalle moitísimo ao marisco. Non sabíamos como era ese sistema que lle afectaba, agora sí sabemos que ese marisco se estresa e lle afecta ao órgano reproductor e non se reproduce como tiña que reproducirse. Entón, claro, nós non víamos que ese marisco, porque nos morría cando chegaba a aquel tamaño, está moi debilitado, non come. Bueno, hai infinidade de cousas que se nos afectan, que nos están enseñando e descubrindo para ahora ver que o cambio climático ten para nós máis do 80% culpable do que nos está pasando con as especies como marisco común. Perfecto. Ángeles Vázquez, falouse da acuicultura, evidentemente do mexillón, centra boa parte dos esforzos de investigación mariña pola relevancia que ten, pero non é o único. Tamén estamos traballando na investigación, sempre foi unha liña a de buscar novas especies, optimizar o que temos, o mellor en acuicultura, pero buscar novas especies susceptibles de criadas en acuicultura, ou incluso investigar o potencial que teñen especies que temos aquí. Aquí falouse de algas, por exemplo, hai mariscos e peixes que o mellor non se lles daba valor e que agora no novo mercado global sí que poden ter un valor comercial importante e ser un complemento para moitas familias, moitos pescadores, non? Pois sí, desde logo, ninguén dubida desa importancia socioeconómica da miticultura para Galicia. Son moitas as familias que directa e indirectamente viven da miticultura e estánse a facer esforzos. O director do CIMA mencionou pois algún dos proxectos que se están facendo en miticultura. A día de hoxe pois estáse enfrontando a múltiples retos, como son o tema pois da captación da semente en medio natural, o desprendemento do mexillón nas bateas, e estamos a facer pois moitos esforzos de investigación en relación coa miticultura. Pero tamén estamos traballando en cuestións relacionadas coa diversificación de especies. Deixeme pois que lle poña un exemplo dun proxecto, o proxecto Salrock, que está liderando o CIMA, o Centro de Investigacións Mariñas, e é un proxecto que se está desenvolvendo en colaboración co CETGA, co Centro Tecnolóxico da Acuicultura, do clúster da acuicultura de Galicia, a través dun convenio que é de carácter pois plurianual, porque bueno, todas as investigacións o apuntábamos moi ben ao principio, o apuntaba o coordinador do programa de ciencias mariñas, non son tan rápidas como moitas veces quereríamos. Entón, todas estas accións, todos estes proxectos pois teñen carácter plurianual. A través deste proxecto do Salrock, que está amparado por un convenio de carácter plurianual, pois o que se pretende é pois unha revalorización e unha optimización do cultivo de salmonete de rocha. Se trata pois de ver como se pode cultivar e optimizar o cultivo desta especie, ver o seu comportamento. Vemos bueno, non nos gusta dicir en cautividade, non falamos pois ao mellor en estabulación, podemos pois dicilo de outro xeito, ver como se pode cultivar esta especie. Vemos aquí a colaboración co CETGA, esta colaboración público-privada, pero tamén apuntaba moi ben o presidente da Federación Galega de Confradías, esa colaboración que estamos a desenvolver constante, permanente, continua, da man do sector nos distintos proxectos de Redemar. Por que? Polo que vos apuntaba ao comenzo. A investigación ten sempre sentido, pero a ciencia ten moito máis sentido cando está ao servizo
dese sector productivo ao servizo do noso recurso. Para eso pois temos que ir da man do sector e facer pois todo este tipo de colaboracións coas universidades, colaboracións público-privadas, e quizáis este proxecto Salrock pois é un exemplo donde interveñen as cofradías, que son as pois que capturan os salmonetes no medio natural, donde intervén o CIMA liderando o proxecto cos seus investigadores, e donde temos esa colaboración tamén dun centro privado pois que conta con instalacións para facer esas probas de cultivo da especie. Perfecto, Ángeles. Si me permites, Fran falaba do plan complementario, estamos falando de proxectos, estamos falando de resultados visibles, e eu quería abanderar que todo isto ten que ter continuidade. É dicir, non ten sentido ter o esforzo que se fixo entre 2023 e 2025, con unha inversión de 10 millóns e con 300 investigadores, con uns resultados palpables, se todo se queda en que no ano 2026 non hai financiamento. Entonces, eu quero abanderar, decir que, vale, estamos facendo todos un esforzo de investigación, estamos facendo dotación para a investigación de futuro, pero tamén temos que pensar que, por exemplo, o modelo de bancos de libre marisqueo en Galicia ten 22 anos de mantemento, é dicir, eso é o que nos dá unha base científica para poder incluso ter carácter prospectivo, é dicir, poder decir, bueno, se as condicións se repiten como en 2009 e non sei que, pois é probable que en 2010 as consecuencias sexen as mismas. Vale, pois 3 anos do Plan Complementario de Ciencias Mariñas poden quedar en papel escrito se non se pensa na continuidade, principalmente as líneas que mostraron unha utilidade pública. Entón, bueno, quería introducir antes da pregunta esta consideración. Relevante, que non seña unha foto fixa dun momento determinado, e que se escote, e que aí se quede. Claro, de feito, non sei, Fran, se sabe unha vez remata, porque o programa ten unha financiación de fondos que os fondos rematan. Next Generation, como tal, rematan, teñen caducidade en xullo do 26, bueno, a xustificación, os proxectos salieron incluso antes, non sei se hai, se sabedes algo sobre a continuidade. Sí, bueno, primeiro abundar na idea que tanto son Carlos agora, porque é moi importante. Non hai nada peor na investigación e, por tanto, na toma de decisións e, por tanto, na administración, que as interrupcións, a non continuidade. E non ten por que ser unha continuidade sempre brillante, pero mantida no tempo. Cando nós no programa fixemos este desenvolvemento tecnolóxico, a idea ten unha observación o que chamamos masiva e sostida. O tema é soster no tempo as cousas, porque é como logramos facer cousas, como moi ben apuntaba a Carlos, non? E ese é o camiño. Entón, o programa, efectivamente, fíxate que, bueno, falamos de plan complementario porque a figura do Ministerio son planes complementarios, foron 8, hidróxeno verde, cuánticas, etc. Unha delas ciencias mariñas, pero chamamos programa porque ten esta vontade de continuación, non? Un proxecto é conjuntural, un programa ten máis vontade, pero eran fondos conjunturais. Next Generation, aínda que os 4 millóns que a Xunta aportaron non viñan de Next Generation, non eran tan conjunturales, non? Entón, nós sí que temos planteamento ao Ministerio, as 7 comunidades autónomas que estamos participando aquí, de continuidade, pero a falta de renovación dos presupostos, dos orzamentos, non, nacionais, pois está impedindo isto. E logo temos conversas moi importantes e serias con a Consellería do Mar, tamén con a Consellería do Medio Ambiente, porque estamos en un momento en que a LOSILGA, non, a Lei de Ordenación do Litoral, tamén demanda coñecemento, a Estrategia de Economía Azul da Consellería do Mar demanda tamén coñecemento e integración das comunidades científicas co resto do ecosistema de I+D, porque o sistema de I+D non somente son os científicos, a administración, son os sectores, son as empresas, a parte privada, como ben apuntou a directora xeral. Estamos traballando con as dos consellerías para dar unha continuidade seria e forte ao programa de Ciencias Mariñas para os próximos anos. Pero que ademais, un dos outros que estades a diario traballando con científicos, imagino que se non hai continuidade, hoxe en día o mundo da investigación, o mundo científico, o mundo que me parece de moitísima competencia polos científicos, polo capital humano. O tema de relevo é un problema en todos os sitios, tamén no voso eido.
A cuestión é que se perdes esa capacidade de ter retidos investigadores, despois custa captar investigadores, non imagino. Sí, é complexo, é complexo. A directora comentaba do tema do salmonete de rocha. Vale, o tema do salmonete de rocha se está traballando na alternativa de domesticar uns individuos procedentes do medio salvaxe para ser capaces de conseguir un proceso de reproducción e pechar o ciclo de xeito que poidamos ter exemplares que procedan de pais que xa temos nós en cautividade, que non é unha mala palabra, porque realmente están ali. Entón, que sucede? Un animal domesticalo non é un proxecto de 4 anos. O rodaballo do esplendor que ten agora parte de situacións que a finales dos anos 70, a principios dos anos 80 se puxeron a funcionar. A posibilidade de reproducir rodaballo nos anos 80 era con unhas supervivencias baixísimas. Ahora as supervivencias son impresionantes, é dicir, para nada estamos nunha situación similar. Entonces, poñendo de caso o salmonete, pois é necesario non pensar en 3-4 anos, é necesario pensar con unha proxección a 8 anos. Pero os modelos xerados no plan complementario, os modelos que temos nós funcionando ahora con temas de mesilla, de seguimiento larvario, incluso temos demandas de poder facer seguimiento larvario de outras especies que non sea o mexillón, non se poden quedar no momento puntual, porque aínda que parecen 4 anos, parecen unha inmensidade, para a investigación é un momento puntual. Entón, hai que ter a capacidade de ver máis alá. E iso, como decía Fran na conversa previa, temos que ser capaces de proxectalo á sociedade. E máis cando estamos nun medio que para a investigación é inhóspito, totalmente inhóspito. É dicir, nós hai unha barreira que nos separa do que ocorre por debaixo das augas, que é o propio nivel da auga. Entonces, non podemos pensar que isto é como a agricultura ou como a gandería, onde podemos tocar os animales, vixilar os 48 horas, poñerles unhas cámaras, vacunalos. Non, aquí estamos ante un medio totalmente inhóspito para a investigación, e iso tamén hai que telo en conta. Xa imos rematando, pero antes de pasar con sentarme con Ángeles para rematar, é que non me resisto a preguntar por a importancia que ten incluso xa casi sociolóxica e etnográfica para Galicia. Cando imos ter en algún momento, porque custou polvo en cautividade, criado en todo o proceso, porque, bueno, é algo que seguro que a xente se lle preocupa. Ahora que se ve que escasea nas nosas costas e que está migrando, parece, cara a Canle da Mancha. Eu recomendaría a todo o mundo que está preocupado polo polvo, e non é facer publicidade ao autor, pero hai un libro que se titula Días felices con Fabia, que a trama, bueno, é totalmente distinta, pero o canle da trama é o cultivo do polvo en todas as fases, e o autor vai relatando procesos da agricultura propios do polvo. Bueno, pois eu recomendaría a xente que ten inquedanza polo polvo, recomendaría que leera ese libro, e non estou facendo publicidade, pero que é unha forma narrativa donde se explica perfectamente desde o inicio, o sea, cos reproductores, toda a fase larvaria, con unha, como diríamos, facilidade de entendelo, ou ao menos eu pasoume, que creo que é interesante para coñecer o cultivo do polvo. E aí se vería a proxección. E hai 3 semanas estuve nunha xuntanza onde a problemática era a visibilidade da agricultura, e lóxicamente o exemplo que puxeron foi do polvo. E é que hai factores externos que están lanzando afirmacións, lanzando mensaxes que impiden que a agricultura do polvo poida ir cara adiante. Entón, pois, bueno, é moi difícil loitar contra frases que proceden de artistas de relevancias de Hollywood, que, bueno, parecenlles un animal moi interesante, pero que non saben nada da súa biología. Ora, claro, se o polvo é tan inteligente como para decidir os resultados do Mundial de Sudáfrica, pois claro que hai que conservalo, porque entonces nos diría a todos o premio da lotería.
un apunte corto, continuando o que comentaba antes Carlos, a tua pregunta, non? Da continuidade do programa, da importancia. A parte do relevo xeneracional, a ciencia galega é tremendamente competitiva. O ter proxectos internacionais non é un problema para nós. A consecuencia de que o programa non teña continuidade é que eu, por exemplo, bueno, pues vou presentar proxectos europeos, outra natureza, para traballar co xente de Baleares, de Turquía, de Noruega, como sempre fixen, en cuestións de interese europeo, de interese nacional, de interese mediterráneo, non necesariamente de interese para Galicia. Cal foi a maior novedade do programa de Ciencias Mariñas en Galicia, que puxemos en marcha a moitos investigadores e investigadoras de todos os centros de investigación a traballar conjuntamente en problemas de aquí. Foi como un gran proxecto europeo, 10 millóns, pero enfocado exclusivamente a problemas de aquí. Eso é único. A perda de non continuar o programa é isa. Non que os investigadores non teñamos orzamentos para traballar, hai de sobra. Pero outros problemas. Entón, temos que intentar que ese esforzo catalizador da ciencia galega se enfoque de xeito prioritario aquí. Esa foi a gran novedade do programa que hai que manter, esa sinerxia, colaboración para aquí, para Galicia do Mar, non? Eso é único, eso que hai que manter. Non vai a ter outro impacto, porque orzamentos ou proxectos hai sempre e somos competitivos. Como as empresas, se non poden pescar aquí, pois irán a Antártida a pescar. O que se trata de ter produto aquí, e investigación de aquí. Do cefalópodo que me di. De cefalópodo, que ainda queda un trecho, pero estou de acordo con ainda queda un trecho, hai que quitar ruido, por un lado ou por outro, que hai, e basearse nas evidencias científicas, como sempre. Nós no programa de Ciencias Mariñas traballamos nos aspectos de benestar do povo. A sociedade demanda benestar, non só do povo, do reballo tamén. Ben, pues traballemos en eso e demostremos que é posible un cultivo do polvo, do raballo que sexa, mantendo o benestar dos animais, como se fai en gandería, etc. Non é un problema, se ao final hai que escutar a sociedade tamén. Gracias, nada. José Antonio, non sei se despois de escoitar todo isto hai ameazas de cambio climático, ameazas non, pero bueno, da agricultura. É optimista de todos modos sobre o futuro da pesca en Galicia, do sector. Sí, eu son optimista, creo que sí, que somos optimistas, porque nós os que levamos tempo xa no mar, tanto nun lado como no outro, nós consideramos como ciclos. Para nós, ainda que estamos científicos mirando, que digan que non hai, que vai haber, nós sabemos que son ciclos. Nós podemos nos equivocar moito cando temos que facer unha veda. Nós mesmos cambiamos, porque fomos nós os que solicitamos o sector, cambiamos moitas formas de traballar. Nós nunca abrimos a nécora polo verano, nunca abrimos nunca vivíamos todo o ano, por exemplo, do marisqueo. Non sei, eran aqueles meses, cerrábamos e hasta o ano que ven, non. Nós chamábamos o pan do inverno, era a meixa. Cando non podíamos salir a outra arte, no inverno metíamos para dentro das rías e traballábamos e iso. Despois se descansaba todo o ano. Pero non podemos, no verán, claro, o turismo ven, ti que tes unha oferta, tes unha demanda, e veña, traballa, está o marisco ainda para desovar, é moi moi. E non, por exemplo, poñerche un exemplo, a nécora ten 2 desovos no ano, uno no verano e outro no inverno. Digo, pois se non desova no verano, desova no inverno, pero no inverno, día como estes, con temporales, con marusías, os desovos van a terra, van arriba das algas, arriba das pedras, e no verano da calmiña e o desove posteriorse. Entende, moi diferente. Entón, nós mesmos a veces cambiamos os hábitos que non deberíamos, porque se levantara meu abuelo e me dixera que estás facendo, chaval, e ainda por encima era o jefe deles, pois aí cambiaría o tema. Todos modos é un sector que sempre demostrou unha capacidade de adaptación ao que veña, non? Sí, pero bueno, a verdad que eso está aí e non se pode negar, non se pode evidenciar, non? Temos que estar unidos, como estamos ahora mismo, temos que contar coa ciencia, con eles que son os que nos van a informar, que nos van a dicir como temos que facer e como temos que facer. Eso está aí, hai que luchar contra ele. Unha curiosidade, non sei se na cofradía de Ribeiro ou outros que coñezan, é certo que detectanse que cada vez se están intentando explotar, aunque moitas veces en pequenas cantidades como complemento, especies que antes non se explotaban, verdad? Quer dizer, cada vez vaise máis a alga, falouse da ortiguilla, deste tipo de anémona. Fomos unha das primeiras cofradías que explotamos a alga.
tuvemos que deixar porque non ganamos para gasolina. Porque faltaba un mercado, claro. Claro, faltaba un mercado, despois tiñamos un mercado ali que foi un dos primeiros, que era Conservas Lobo, que empezou a traballar ali no mesmo no noso pueblo, empezou a traballar esas algas e tal, pero despois xa, como que sí, é verdade, estábamos un tremendo compañeiro, xa pasaba de nós, as chicas que tiña aí a traballar xa as meteu a recolectalas, entón xa non os compraba a nós. E tuvemos que deixar porque non. Agora parece que vai cambiando todo isto, vai se collendo outras fórmulas. Nunca explotamos o pepino de mar, agora, unha especie complementaria, cando vamos a ver isto, pois, poñemos un porcentaje de pepino de mar que hai en outros sitios, sí que se come ben. Sí. Non sei por aquí, pero non o vin nunca por aquí. Que hai un restaurante que sí que empeza a verse. Claro, hai outras, o Ameixón. Tiñamos unha referencia de Meixón por ali, polos bancos marisqueros, e pues, tiramos con eles. Hasta que empezamos a ver que empezaban a comprar un artículo de lujo. Estamos falando de tirar con ele a 25 euros o kilo. Non, eso me refiro, cada vez é máis. E cada vez vamos conocendo cousas que antes non as explotábamos. Eu acórdome, bueno, pero por poñerche un exemplo, cando eu era pequeno, no educativo, e a meus pais e todos, nos asentolas non nin caso lle facíamos, incluso se tiraban as legas para as patatas. Pero nós non tiña mercado, tiña, como esas especies, outras especies, non? Que había que non tiñan ese valor. Hoxe en día é o puro, pero bueno. Sí. Dicía Álvaro Cunqueiro que o viño que mellor sabía para o marisco era o que se abonaba coas cunchas cos propios centonos. Sí, que sempre decía así. Nada, rematamos xa este foro. Quería rematar con Ángeles Vázquez, pois facendo a modo de peche unha especie de fotografía de onde está a investigación en ciencia mariña ahora, que lugar cree que ocupa tanto en España como a nivel mundial, porque polo que se falou aquí sí que somos recoñecidos. Si o somos, bueno, eu creo que quedou patente, non, polo que se falou ao longo desta mañá, que a investigación mariña e os centros que temos en Galicia ocupan un lugar preeminente, ocupan un sitio preeminente pois en materia de investigación mariña. Estamos á vanguarda en investigación mariña e iso é así pois pola enorme riqueza do medio mariño de Galicia, pola gran biodiversidade que temos. Galicia mira o mar. O mar é fonte de vida, fonte de oportunidade para milleiros de persoas na nosa comunidade autónoma. Entón, como son moitas as persoas que viven do aproveitamento dos recursos pesqueiros, marisqueiros e acuícolas, paralelamente a ese aproveitamento, e xa históricamente xurdiu a necesidade de desenvolver investigacións para conseguir optimizar ese aproveitamento deses recursos e facelo, ademais, dun xeito sustentable. O apuntaba Carlos Gavín, estamos ante recursos pesqueiros, marisqueiros e tamén algúns recursos acuícolas, como é o caso do mexillón, que se desenvolven nun medio natural que o estamos vendo, estamos constatando, está suxeito a moitos condicionantes, a moitos factores pois que non están baixo o noso control. Por eso a investigación ten que ser algo vivo, por eso a investigación ten que ir adaptándose ás necesidades que en cada momento vai tendo o sector e vai tendo o propio ecosistema en función dos retos que se lle plantexan. Temos esa rede de centros, como comentamos ao longo pois de toda esta conversa, o CIMA, o CEDMAR, o INTECMAR, pois que conforman ese ecosistema de centros que dependen da Comunidade Autónoma de Galicia, que dependen da Consellería do Mar, para dar resposta pois a esas necesidades de coñecemento asociadas á protección e á xestión dos nosos recursos, pero tamén, ademais deses centros propios, promovemos a colaboración con centros moi importantes tamén na Comunidade Autónoma de Galicia, que se atopan baixo paraugas ou que están tutelados por outras administracións cos que colaboramos activamente. Pois quero facer mención, por exemplo, aos dous centros que o Instituto Español de Oceanografía ten en Galicia, o de Coruño, de Vigo, Instituto de Investigacións Mariñas, o CSIC, que xa conta con 70 anos de historia, e tamén facer unha breve referencia a ese notable, ese sólido sistema universitario que temos en Galicia, que proporciona formación en materia de investigación mariña, pero que tamén conta con centros de investigación propios, pois mencionar a Estación Biolóxica da Graña, en Ferrol, que depende da Universidade de Santiago de Compostela, ou o Centro de Investigacións Mariñas na Universidade de Vigo. Todos eles, xunto cos centros que dependen da Consellería do Mar, conforman
ese sólido ecosistema de centros que dá resposta ás necesidades que tanto o ecosistema como o noso sector nos vai trasladando e que, sen dúbida, estamos á vanguarda en investigación, tanto a nivel nacional como a nivel europeo. Perfecto, pues moitísimas gracias. Empezamos, gracias aos 4, empezamos hasta o seguinte foro.